Bueno, non sei se alguén quere facer algunha pregunta para comezar. Si non, eu para romper o xeo, sí que quería preguntarvos unha cuestión, sobre todo con respecto á última parte na que fixestes incidencia na cuestión cronolóxica. Verdad que se plantexa ao principio unha relación, se entendín ben, máis das salinas de tipo rupestre con que sería a protohistoria, antes da como hipótese de traballo, antes da chegada do mundo romano, fronte a este outro tipo de salinas máis estructuradas, os pavimentos e tal, que poderíamos vincular a entrada do Imperio Romano nesta zona, etc. No voso caso, eu, polo que entendín, podería haber unha continuidade de uso das salinas tanto rupestres como as móviles, tanto no período protohistórico como logo alemánolo ao uso romano. Que pensades de... No caso, por exemplo, no caso da documentación aquí, da Guarda, estades vendo isto mesmo ou parece que non hai esa continuidade? A ver, Non o sabemos. Non o sabemos. Non sabemos nin cando se fundan. É que como un petroglifo, cando se fai un petroglifo? Hasta cando funciona un petroglifo? De feito, un petroglifo, fágase cando se faga, funciona hasta a día de hoxe, non cambiando o significado. Que claro, o que decían eles, se entendo ben, é que as salinas poden vir de la noche de los tiempos, pero no momento no que hai unha explotación industrial do sal, máis si xa se implanta co mundo romano, e ao mellor se desenvolve xa un novo interés polo sal, incluso máis renovado, no marco no que aparecen os produtos de sal moi cada vez máis cotizados, pois ao mellor revitalízanse, reutilízanse ou nunca se deixan de utilizar as propias salinas rupestres, pero é que non sabemos nada. É possível, quando nós falamos de cronologia, no nosso caso, que é no fundo da escavação, temos elementos das cerâmicas romanas. Portanto, elas, estamos a falar de ânfora, nomeadamente, que pode ser datada do século I, século por aí. Portanto, há uma indicação que elas foram abandonadas naquela fase, ou que foram utilizadas, continuaram a utilização, não sabemos. Sabemos que em período romano temos ali cerâmica, como teve também mais, não é? Agora, pode haver uma questão de escala. Podemos estar a falar no mundo pró-histórico, de uma escala familiar e depois com uma necessidade, com a abertura e há salinas que podem funcionar e, por exemplo, as de Afife temos pavimentos salineiros claramente romanos, julgamos nós, e temos salinas rupestres, podem ter funcionado em conjunto ou não. De facto, é outra das grandes questões. Iso. Bueno, e outra cuestión é que aquí na Guarda, eu teño documentado por xente da Guarda que se utilizaban as salinas rupestres ata fai pouco, ata fai 70 anos, 60, 80 anos. A xente que iba ao agrazo tamén recollía sal nas pías salineiras e as vendía polas casas. Sí, de feito, outro día, bueno, coincidimos noutra actividade, e hai documentos gráficos tanto de 1632, nos debuxos do Rei Planeta, que aparece debuxado na zona de Viana, salina, o sea, recollida de sal, ou no plano de 1800, onde tamén aparecen debuxadas as salinas, ou de non ese tipo de salinas. Sí, o sea, pero as de Viana, porque eu tamén, como estuvemos máis eran as que están aquí na desembocadura do Coura, que esas creo que son do De Mariñas. das As Mariñas, son das Soria, non? Sí. Pero e logo hai outras que son as que están no Limia propiamente. Sí. Non sei se son outras estas Sí, ou sí, ahora non lembro exactamente, pero me refiro que en época moderna se siguen representando, polo tanto pode haber un uso continuado Sim, sem dúvida. do Aliás, a toponímia de algumas freguesias, Marinhas, o sinal de Marinhas é de um sítio inundado, já vem dos romanos. Há Marinhas aqui no Coura, há Marinhas em Esposende. Há documentação das salinas de Darque, no estuário do Lima, é a parte sul, há documentos de privados, que era o mosteiro Santo António Barbudo de Vila Verde, e alguns privados do século XII. Temos documentação disso. E os de em frente da Via dela, há documentação de uma quesilha, de uns problemas com a igreja, do problema dos pais salineiros, que aquilo deu problemas na altura, também é do século XII, século XIII. E depois, fala-se em Esposende também, produção de sal, também há datação disso. E depois há toponímia, Castelo de Neiva, não, a freguesia de Belim pagava ao Castelo de Neiva em sal. Há documentação sobre isso. E há uma série de topónimos ali que é a perturbação do produção de sal. Mesmo nesta zona que nós temos estudado da Veiga de Carreço e Areosa, e agora estamos a ler documentação moderna, aparecem-nos sucessivamente indicações, estamos a conseguir delinear as áreas com o nome de Cheinhas ou Salinas. Mesmo. Portanto, isto é tudo um conjunto de elementos que vamos conjugando a tentar perceber de facto este fenómeno, como é que ele evolui, e não estamos a tratar das salinas de estuário, que serão medievais, modernas, e algumas que vêm até bem perto de nós, mas sobretudo este fenómeno muito restrito das salinas atlânticas, entre a proto-histórica e por aí. Pero é moi interesante esta diferenciación que fas, as que se chaman salinas de estuario, coa que vamos chamar as nosas salinas, que sí que hai unha discordancia topográfica clarísima, incluso se consideramos as máximas transformacións na liña de costa nos 2000 anos, colles as salinas da desembocadura do Coura, as que están na desembocadura do Lima, que están ali, o sea, esas pasas por mírense perfectamente onde están, as do Coura, máis ou menos, pero están ali, as que están no Lagares, as que están no fondo da ría de Vigo, como se chaman? As salinas Do Ulló. As do Ulló. Esas son estuarios, son mariñas, sí, son mariñas por mariñas, que son as mismas que están hoxe en Aveiro. Home, eu non son xeomorfólogo, o mellor podedes me corrixir os que sabedes, pero non me imagino ese tipo de formación na franxa costeira que hai entre Oia, entre Caucilleiro, entre o Puntal. Iso é mar aberto, as nosas salinas son salinas de mar aberto. A ría de Vigo outra historia, verdad? O sea, parece que cada vez ten unha zona de praia, os estudos que fixo sempre Cortizas. E tamén en Esposende tamén un pouco dubidoso, porque alí onde están as referencias ás mariñas medievais, pero aquí nesta franxa en particular, ou incluso tamén collendo as de Nazada ou as de Nerva, bueno, as de Nerva hasta poderían ser máis dudosas, pero sí que hai esa discordancia de porque claro, cando empezamos nisto, antes de empezar a ter algúns indicios de datacións, dices, a ver si van a ser modernas, a ver si van a ser medievais, pero claro, cando collías as referencias ás medievais, o territorio saliniense, é dicir, o Salnés, son sitios que aínda hoxe son, que están áreas salinas, ou as de Betanzos, son sitios que son marismas e siguen sendo marismas, pero estas non, estas aproveitan, precisamente o que falabas, aproveitan esas zonas de vento, aproveitan as zonas de máxima exposición, e non ten nada que ver co aquilo que son esas que incluso no Imperio Romano si sabemos que hai salinas romanas no Imperio que si aproveitan marismas, o caso máis claro son as salinas de Ostia, o porto de Ostia está ao mesmo, cando chegades a Roma e aterrizades en Fiumicino, pois alí aterrizades casi enriba, ou sin o casi, enriba dunhas salinas romanas dunha antiga marisma, pero estas son diferentes. Seguro que tedes algunha Non tedes ningunha pregunta. Sí, tiña unha. É moi interesante a parte da propia salina, do seu funcionamento, o que pasa despois, non? Esa formación desas grandes praias de canto rodado, o canto rodado pequeno se pode entender, pero os penedos máis grandes, esos que veñen do mar, veñen de arriba, se tedes algunha conxectura sobre o tema, porque a verdade é que impresiona ver como hai 2000 anos eso estaba chan e de repente se colmata con esa cantidad de pedra. Pero o movimento do mar ten moita forza, esas pedras estaban alí. As apartaron, volven, o sea, é un continuo da actividade do mar. Tsunamis. Bueno, tsunamis. O mar xa ten moita forza de por sí, non. Fan falta os trajes. Vale, no, vale, pues si igual che acabades a que pues, No, porque hai para terrenos de cultivo e se quitaban os grandes ou simplemente porque consideras que veñen directamente de abaixo, que veñen do mar. Sí. Sí. No, a ver, sí, no, non podemos descartar que algún sea de erosión continental. Claro, é dicir, aí hai un conxunto de todo. Porque os grandes, a verdade, é que impresiona. No, pero No, pero o mar No, sí, pode todo aí. por suposto, pero No, pero bueno, estamos traballando, non temos aínda non temos ningún resultado, pero si estamos traballando con os morfólogos e todos eses perfiles están mostreados para ver a súa composición química, a súa composición, súa caracterización físico-química, a xente de Cortitas, que además ten moita experiencia xa no estudo das salinas, e tamén a xente de xeografía, somos propiamente xeomorfólogos da USC, e tamén algunha das persoas en está, o sea, aquí entre o público que tamén sabe sobre isto, pois pouco a pouco iremos intentando comprender cal é a dinámica anterior, durante e despois das salinas. O Brais falou de uma coisa interessante. Realmente, eu penso que é muito interessante nos centrarmos no problema dos tsunamis. Essencialmente, um que se registrou em 1934, que é violento, é dos mais extraordinários que nós tivemos e, portanto, devem ter tido, terão tido uma influência enorme nestas estruturas que nós temos, particularmente em Viana, que é o que nós estudamos, e, portanto, sentimos que isso terá acontecido, essencialmente na zona do Forte do Cão, numas novas, penso que o Miguel que é capaz de conhecer, umas que nós detectamos há pouco tempo, mas vocês devem conhecer, que é na zona da Viosa, há ali três zonas muito importantes, e, inclusive onde está uma via movível lá, que está virada, é que está lá, a sul do moinho, chamado Moinho de Moca, aquela zona ali, toda aquela área, tem evidências claras de que houve ali uma movimentação, provavelmente, desse tsunami. Fala-se de outro em 60 antes de Cristo também, mas não será esse, terá sido esse, ou provavelmente um já em 750 e tal. Portanto, pensamos que serão esses que estão ali em causa, não é? E isso temos que ter em muita conta. Um bocadinho o Miguel falou do aparecimento, e o Tiago, no caso de São Lourenço, no caso de Monte Santo António, em Nova também apareceu. Portanto, na altura das escavações em que eu participei, eu, xisto, o professor Armando Coelho, xisto, de pedaços, portanto, de pias movíveis, que apareceram reutilizadas, portanto, lá em algumas das habitações. Portanto, isso dá-nos mais algumas coisas, porque nós percebemos bem quais são as cronologias que estamos aqui. Iso está publicado? Está depositado os materiais nalgús? Os materiais estão no NEA. A publicação, eu penso que o doutor Armando Coelho terá feito depois num curso que fez alguma referência a isso. Assim como relativamente às salinas, o Brais, depois da nossa conversa, também esteve em Santo Isidoro. Un inciso, teño que agradecer, cando fun a Santo Isidoro, non o recoñecí durante a miña exposición, peço desculpas, pido desculpas, non o recoñecí, pero si fun a San Isidoro foi porque o Horacio, da Cámara Municipal de Viana do Castelo tamén, foi el que me dixo, vai alí que algo se mira, vai alí que algo se mira. E há uma coisa muito interessante que eu trazia até esta novidade hoje para ti. Num museu de Caminha, se vocês quando forem lá visitar, na parte mesmo final tem umas imagens de uma escavação. E sabem onde é que essa escavação é? Exatamente as salinas, lá em Santo Isidoro, no sítio onde passou por cima, e eu tentei hoje perceber, aliás, tentei fazer um contacto com o vice-presidente da Câmara de Caminha, o doutor Lagido, no sentido de perceber se aquilo foi o Armando Coelho, lá um bocadinho com toda a pena, ou quem fez aquilo. Mas estão lá, está lá uma imagem, lá. E vê-se e vê-se perfeitamente os pavimentos e isso tudo. Não. Primeira notícia. Eu trazia isto para ti porque no curso da nossa conversa passou-me pela cabeça que tu não devias conhecer aquilo. Não, isso não. É, está lá, está lá. Eu logo mando por mail, mando as imagens. Sim, não, mas vou conhecer, Exato, portanto, tem lá, está lá, portanto, essa evidência. Portanto. Iso é algo que tamén me chama moita atención, perdón, iso é algo que me chama tamén moita atención, que antes falaba, non sei cal é o teu nome, perdón. Ricardo. Falaba con Ricardo, tamén outro día falábamos con Antón Ferreira, que cando se descubriron as As evidencias nos anos 80, non quedaba, cando se descubriron, cando eles, o irmán, cando descubriron Antonio Español, cando descubriron todos eses pavimentos dos que hoxe falábamos Mare máis eu, comunicouse ao museo, comunicouse, se insisten moito niso, que se comunicou ao museo. Vamos a ver, a primeira referencia oral teño dito e repetido é de Antonio Español Gil. A súa vez, el comunicou a serie de persoas que estábamos nucleados na Asociación Cultural Guardesa, e tamén a súa vez na chamada Agrupación Democrática Guardesa, que foi unha candidatura que no ano 79, vai facer ahora 40 anos, que concurrimos ás eleccións municipais democráticas despois do chamado movimento. Dito esto, a primeira referencia, insisto, é de Antonio Español Gil. E logo, este que vos fala, dentro da Agrupación Cultural Guardesa, tiña contacto epistolar con Alfredo García Alén, que era o secretario do museo entón, con o cual, bueno, pues, tiña esa relación, e le mandaba separatas, se comunicaba, etc. Logo, o uso que pudo facer ou non o Museo de Pontevedra é algo que descoñezo. O sea, naquela altura se lle comunicou da existencia das salinas, das para nós salinas, porque ademais nunca había outra posibilidade, porque chegaba a un accidente natural, ao, por exemplo, a un rachero granítico que se interrumpía, non bordeaba ese accidente granítico. E logo a disposición das leimas eran, polo que nós vimos alí en La Mosa, que foi o primer lugar que, digamos, desenterrou unha marusía aquel inverno, que, bueno, pois confluirían lúa chea, pleamar, etc, etc, entonces deixou unha parte descuberta. E, como antes te referí, Brais, nesa parte descuberta había, quero pensar que naide levou as pedras, como aconteceu, que apunta ahora en tono autocrítico, alí no Puntal, donde preto donde se intuía que había hubo unha batería, unha pequena batería, bueno, pois defensiva, alí a xente e as reutilizaba as pedras, normalmente tiña unha parte plana e a outra non plana, porque a parte plana era a que puña, obviamente, máis á vista, e a outra pois quedaba oculta. Pois había xente, digo autocrítico, eu non participei nesa desfeita, pero sí que collían esas pedras e facían logo os asadeiros acababan os piñeiros, logo secaban os piñeiros e destrozábanlas. Bueno, e alguna cousa máis que quedou no tinteiro voluntariamente. Entón, a primeira cousa que foi esa, había, como digo, un murete de pedra trazado a cordel, diríamos, alí na zona de la Mosa, nunha zona que queda preto de donde foi durante anos, lamentablemente, o basurero municipal. Logo, esa fotografía que antes habéis posto en dúas ocasións de autoría de Antón Ferreiro Rezo, pois foi unha pequena prospección que fixemos un domingo, un grupo de entusiastas, para, bueno, ver, constatar que aquilo tiña unha razón de ser. E a conclusión foi esa. Logo xa digo, se comunicou a Museo de Pontevedra porque non había a estructura, digamos, que hai hoxe de Dirección Xeral de Patrimonio, non había nada deso. É dicir, estábamos aínda no embrión do que no tocante a defensa do patrimonio, pois non había, non tiñamos a donde acudir, ou o Instituto Galego de Palas de Sarmiento. No, os museos, os museos. O Museo de Pontevedra. Sí, pero Palas de Sarmiento recurrimos cando un infante, por dicirlo en sentido crítico, un infante que logo chegou a ser alcalde e diputado provincial, mandou meter a pala no monte Santa Trega e fixo o que fixo. Que logo incluso Antonio de la Peña Santos cualificou o que había feito de bueno, xa os podedes imaginar, non? Dito esto, esa foi a primeira referencia que debeu ser no ano 78, 79 e 80. Eu, como vos habéis dito antes, nos anos 80, porque daquela creo que non hai referencia á hemeroteca que... Claro, pero é que iso é curioso, iso que quería chamar eu a atención. Nos 80 xa se coñecen aquí. na Guarda varias evidencias. Nos 70, cando máis ou menos nos 70, nos 80, bueno, nos 70, cando o propio García Galego andaba polo medio, cando se escava a Lanzada, tamén aparece un aliñamento, e non se sabía tampouco o que era. Foi o que agora Rafa Rodríguez reexcavou ao lado da Lanzada, quero dicir, xa se sabe, xa se coñecía da Lanzada, xa se coñecían estes da Guarda, xa se coñecía tamén outro que creo que sí que foi xa identificado como salina, outro na praia de Nervia. Apareceu pois tamén cunha maruxía, e apareceu outro pavimento. Agora coméntame Horacio que tamén hubo nalgún momento, non sabemos cando, unha excavación, é dicir, que as pezas estaban aí. Pode ser, eu estava-me a lembrar agora, pode ser o professor Armando Coelho, quando tem pouco da pena, ou então, isso é uma questão também de se contactar, pode ter sido com o José Meireles, que estudou quaternário naquela zona toda, e não sei se provavelmente ao fazer, estou a dizer isto porque o José Meireles, na Gelfa, ao fazer a escavação, refere um pavimento também, refere um pavimento, não sabe muito bem o que é, e tal, fala depois. E antes que eles andou. E antes de todos, quando nós, por causa de um trabalho que estamos a fazer, no âmbito da geoecoarqueologia, estamos a estudar, a ver muitas coisas do Martins Sarmento, essencialmente os diários dele, portanto, com a Fundação Martins Sarmento. E o que é muito engraçado é que o Martins Sarmento, no dia 11 de setembro de 1879, foi desafiado para ir ver pias salineiras na Gelfa. E ele viu aquilo, mas não valorizou. Não valorizou. Não valorizou. E depois, nós também ficámos surpreendidos com aquilo, porque não interessa-nos por causa de sabermos dos níveis do mar e podemos perceber algumas coisas. Já estávamos no final da pequena idade do gelo, não é? Portanto, e precisávamos perceber o que é que. E então, é muito engraçado que há um padre de âncora, que estava já alertado que aquilo que era algo interessante. São pias salineiras, são a norte do Forte do Cabo. E depois o Martins Sarmento realmente viu aquilo, mas não valorizou. Isso non deixa de ser sorprendente, estando desde a ría de Pontevedra hasta o río Lima, xa estando todas as pezas, a excavación de Sande Lemos no 81, 82, que xa el, ademais Sande Lemos, que el, eu creo que hai que darlle mérito, como ser o primeiro Sande Lemos atopa o pavimento cando estaba excavando o Paleolítico. Claro. Que el xa di que é un pavimento dunha salina e xa lle atribúe cronoloxía romana. Que eu sempre é o primeiro que identifica estas salinas como este tipo, este tipo de salinas xa como romana, daquela dun xeito intuitivo. Pero que estaba todo aí, o sea, este gran complexo que agora conseguimos documentar. Vale, eu teño que falar unha cousa. O de que non está catalogado o patrimonio non é así. Nos anos 80, a finais dos anos 80, hai unha catalogación de Montserrat García Lastra, que están as fichas depositadas no Museo de Pontevedra, e fanse fichas que se depositan no inventario de xacementos arqueolóxicos de Galicia, pero non con ficha de xacemento, senón con ficha de referencia e achádego. Cando os arqueólogos temos a costume de ir a vaciar o inventario da Xunta, xeralmente vimos directamente as fichas de GAM, as fichas de xacementos, pero ninguén vai a buscar as referencias, os achádegos, que son como notas. Ela catalogou todos eses puntos que vos habíades descuberto, están todos catalogados por ela a finais dos anos 80 e xa estaban protexidos o patrimonio. E xa se sabía que estaban. O que pasa é que a xente non sabía onde buscalos. Pero están. Aí o problema é que Pero están, e o que fixemos agora coa catalogación que fixemos nós foi os que verdadeiramente eran xacementos, darlle protección como xacementos, cambiar as fichas, pero todos eses puntos xa estaban recollidos no inventario, pero con referencia como de achádegos, como de referencias, non como xacementos, porque verdadeiramente non se sabían se eran xacementos. Entón, ti non podes dicir que unha pedra que non sabes se pode ser de fai 100 anos ou de fai 2000, non lle podes dar un código de xacemento, porque implica unha serie de protección que non podes aplicar a calquera cousa. Entón, todos estes puntos xa estaban identificados e inventariados. Aí a cuestión é que no, ata a lei do 2016, que modificou este aspecto, na cuestión da protección do patrimonio en Galicia tiñamos os BICs, os bens de interés. Cultural, os ben catalogados, se no caso eses documentos, e os bens inventariados. E normalmente, como ademais eses catálogos, aínda que son públicos, non están disponibles públicamente, é dicir, agora sí a través do plan básico autonómico, pero ata agora normalmente os bens inventariados non estaban a disposición pública. No, pero tiñas que ir alí físicamente, buscar as fichas, sí, a facer o traballo, pero as fichas estaban disponibles, estaban pero non dun xeito pero non dun xeito telemático, pero as fichas están feitas, estaban. De todos xeitos eu non quería crear, non quería entrar no debate se estaban protegidos ou non. Iba máis no sentido de... Sí, pero eu iba máis no sentido Sí, eu creo, Mar, que dixen, non sei o uso que fixo o Museo desa O uso información. fíxose. Eu dixen textualmente eso, non sei o uso que fixo o museo. Por lo tanto, ti tes que ter en conta que se hoxe eu teño 63 anos, hai 40 tiña 23. E a información que tiñamos todos os que máis ou menos estábamos implicados, entre aspas, nese tema, éramos pois descoñecedores da metodoloxía que coñecedes precisamente vos, que sodes os expertos. Vale? No, daquela, antes da descentralización, antes de aparecer os gobernos autonómicos e a través das respectivas direccións de patrimonio, a autoridade na xestión do patrimonio recaía vía delegación de unha... Era de Madrid. O meu xefe, o meu mestre, era o encargado de arqueoloxía para todo o noroeste, que tiña sede en Madrid. É dicir, que a súa vez había unha especie de pseudodelegacións que eran os museos. Aquí quedaba todo Aquí estábamos orfos porque, salvo excepcións que pudera habelas, que as hubo, Madrid non tiña sensibilidade por o patrimonio que puderamos. Eu diría máis que non tiña capacidade, que era unha persoa, é dicir, hasta que se creou estaba o Estado das autonomías. Non viña a interesarse por eso, e así aconteceu o que aconteceu na época que me referín antes dun señor, xa digo, foi alcalde e foi diputado provincial, e logo para dar a de cal, promoveu unha excavación que logo dirixiu Antonio de la Peña Santos durante 2 ou 3 anos consecutivos. Que Antonio de la Peña, Que Antonio lle deu brea, porque foi un atropello que fixo no que era entonces monumento histórico artístico. Vale? Sí. Pero bueno, eu de todos modos non quería entrar, non quería iniciar o debate nese sentido da protección ou de non protección, sino no sentido sí, bueno, científico, no sentido científico. Que eso estaba inventariado. É que Sí, bueno, me alegro moito que xa estuvera daquela, pero eu xa digo, non sei o uso que lle deu porque non tuve esa comunicación de, bueno, pois, entendes? Eu, por cambiar un momento de tercio, porque quedoume antes, comentabas, Mar, que nas salinas que excavastes en Moya, documentastes pavimentos de distinta tipoloxía e, polo que vi, o relacionabas cunha diferente funcionalidade, posiblemente. Pasou o mesmo no Seixal ou non? O sea, é todo hai No Seixal hai como mínimo dous tipos clarísimos. Que credes que pode ser a función? Non está claro. Ademais, non só varían dentro dun conxunto, sino que ademais agora que vimos as de Santo Isidoro, é que que non, a ver, según donde poñas o foco, todas son salinas iguais, con pavimentos e con fincóns pa pechalas, pero cando te metes un pouco, desde Santo Isidoro, cunhas laxes así perfectamente niveladas ao nivel das demais do resto do pavimento, e que non ten nada que ver. O segundo punto que víamos, donde os bordillos son uns bordos graníticos así deste tamaño, son. Claro, isto, gostei moito da frase que decías coas salinas rupestres, que a norma é que non hai norma, non? Pois eu creo que a regra non é. Aquí probablemente tamén estén e dependerá moito do sustrato rocoso, do material disponible, si hai xisto, pois probablemente haberá moito algo xisto, pois sabes que é máis fácil facer unha laxe e tal, que si... Bueno, xeralmente o xisto utilizan o que vemos sempre, que o xisto utiliza para facer as paredes, non? Os verticais. Os verticais. Utilizan xisto ou granito ou cantos para facer os enlousados. Empezades ampliacións, o sea, modificacións modificacións dentro da. iba unha parede, quitaron a parede e meteron brasas. E despois o pavimento, que é radicalmente distinto respecto aos demais, unha de dúas, ou faise diferente por algún motivo, ou fan diferente nun momento posterior, pero claro, iso é realmente... Bueno, iso hai xente que se dedica á arqueoloxía da arquitectura, o mellor, non sei, si ten algo que decir unha boa fotografía, non sei. Atención, porque, claro, nesta cuestión da funcionalidade, si todas eses tanques se destinan á sí, produción de sal, cal pode ser a diferente funcionalidade entre un tanque e outro tanque? Claro, ademais, por exemplo, as clases de separación teñen distintas alturas, hai unhas que son moito máis altas, outras que prácticamente non levantan nada. Seguramente son distintas fases de concentración da salmuera. Da salmuera. Pero aquí todas as que atopamos, sí que todas teñen máis ou menos, non hai grandes variacións. Unhas, é dicir, entre as de Oria hasta as de... As de Oria eran De que tamaño? Pregunto. De esto a esto. Claro, esa é, é dicir, o cambio no pavimento mellor non é especialmente significativo, pero donde sí se debería notar iso é na altura. Eses cambios de altura das bases de separación coinciden cos cambios de pavimento. Alguén quere...? E só uma pergunta a Marcos, a área das salinas, a área, mas de cada célula, de Mogarraz e do Seixal, são iguais as áreas? Sí. São iguais. Sí, ademais suelen ser rectangulares. Pois, isto tem subjacente, nós também andamos à volta disso, isto tem subjacente um algoritmo, que é uma relação, um algoritmo. Isto tem a ver com, temos de fazer uma conjugação de uma otimização de área, de uma área, em função da evaporação. E isso provavelmente eles dominavam bem. Nós temos andado a ver outras coisas e provavelmente isso é muito determinante. Muito, já estou a falar nas salinas romanas, não é? Sim. Isso é muito determinante. Porque de certa forma também nas que o Miguel tem andado a estudar, talvez não nas fases iniciais, mas nas fases já mais elaboradas, às tantas será também interessante vermos, é qual é as áreas que estão disponíveis e as alturas, aquilo mais ou menos matematicamente há um algoritmo subjacente àquilo. É interessante a gente ver isso, porque pode nos dar diferenciações, para nós interessa por causa do nivelamento do mar, é o que nos interessa a nós. Mas o que vocês estão a estudar para nós é fundamental, é extremamente importante. Eu acho que existe mesmo uma relação, esta gente já não brincava, já estava em termos muito industriais, era uma indústria, não é? E portanto aquilo pudesse um cálculo muito interessante. Nós podemos até depois perceber, nessa altura, quais eram os índices de evaporação que existiam. Podemos fazer esses cálculos, não é? E perceber que eram diferentes dos atuais, não são diferentes. Nós, portanto, essa altura coincide com um ótimo climático, Um ótimo climático romano. romano, não é? E, portanto, nós aí podemos dizer, é diferente do que nós temos agora. Ainda não chegamos propriamente a Está tudo por fazer. Está tudo por fazer, exato. Há muita coisa para estudar e nota-se uma coisa que é muito importante, que eu vos dou os parabéns, naturalmente ao Concelho também da Guarda e naturalmente ao trabalho que vocês estão a fazer, que é extraordinário. Isto demonstra bem que temos de ter equipas pluridisciplinares, em áreas diferentes, para percebermos bem o que é, ajuda-nos muito uns aos outros para percebermos o que é que está a acontecer, não é? Nós temos essa convicção aqui com o meu colega, que trabalhamos também nessas áreas, sentimos isso diariamente, não é? A arqueologia para nós é fundamental, não é? O bem de vocês para nós. Geoarqueologia. Geoarqueologia. Não há outra coisa. Nós não estamos lá juntos, nós chamamos geoecoclimatologia. Espera, espera. Juntamos isto tudo. Eu, bueno, xa levamos tempo, pero non quería rematar sin a parte máis patrimonial, que é unha das que máis me interesa. Creo, ademais, que temos en España un exemplo impresionante, para mí un dos mellores proxectos que coñezo desde o punto de vista da investigación, e da parte social e patrimonial, que é Salinas de Añana, que antes mencionaste, por todo, coñezo ademais o proxecto dende que naceu ata a actualidade. Un proxecto común a partir dun val de 5.000 e pico eras salineras. Converteuse nun polo de dinamización social, económica, impresionante. Entón, é moi importante a parte pluridisciplinar, interdisciplinar, é moi importante a abertura de fronteiras neste caso, o sea, temos realmente unha división administrativa que no seu momento non existía e é unha realidade continua, igual que pasa co tema das fortalezas que traballo. E ademais temos, como comentaba Brais ao principio, un elemento que é importantísimo desde o punto de vista da dinamización socioeconómica e cultural, que ides facer. Estamos trabajando en ello. En conxunto, porque temos aquí, xa sei que vos achegades nos tempos libres a esta cuestión, pero digo que é un recurso, a mí parece un recurso espectacular. Entón, estades nunha fase moi inicial, é certo, no que aínda hai que responder a unhas cuestións que pensar na seguinte pata, pero eu penso que os proxectos teñen que ser redondos desde o principio, é dicir, é moi importante para despois apostar pola posta en valor e pola dinamización, ter unha base científica ben contrastada e seria, pero sempre sin deixar de perder esa outra perspectiva, non? Entón, que? Pois é como que ti subliñar, máis ou menos, porque non sabemos que escoller, ou se nos metemos con todo, porque non sabemos si meternos co tema de castros, Portugal, evidentemente, Viana do Castelo, pois aí está. Temos esa potencialidade con eles. Acabo de mencionar as fortalezas, que tamén deixalas a un lado tamén non pode ser. E ahora, por Dios. E tema das salinas, é que a verdade é que patrimonialmente hai moito, moito que escoller. E non é fácil. Bueno, Non é fácil levar todos os proxectos adiante e levar os tres que nós temos. E algún outro que pode haber no camiño. Pouco, pouco. Entonces, bueno, un traballo de tempo, desde logo, de responsabilidade, non se dicía outro caso, de ir pouquiño a pouco, e traballando e consolidando e facendo. Eu creo que este proxecto é moito interesante e foi moi visible, está sendo visible, pero sobre todo, eu xa lle decía a Brais, non, desde sempre, e a Mar, que está moi consolidado e moi refrendado por os estudios que está habendo por detrás. É dicir, hoxe aquí temos unhas posturas que dentro de unhos meses, pois, sean as que sean, pero van estar respaldadas científicamente, o cal me parece moi interesante, desde logo. Non é traballar, pois, como con todas as mellores intencións do mundo, traballou Ricardo, traballou Antonio, e traballou aquela xente, e traballar, carai, con unha metodoloxía e tendo aí uns coñecementos moi respaldados científicamente. Entón, a mí, o máis interesante deste proxecto me parece eso, é máis visible, desde logo é que podíamos ir ver as salinas e disfrutar delas e facernos as exposicións que queiramos cada un, pero a mí me parece moi interesante, desde logo. Pechamos. Sí. Pois eu, se me deixades, entonces, vou aproveitar para entregarlles, cuando se aburran de ler sobre fortificacións e sobre salinas, pois un lote de libros para que lean de outras cousas.